isto é solo unha prueba para ver como furrula YouTube, porque non teño nin puñetera idea. O sea, quixen subir o vídeo directamente desde YouTube, pero dame máximo 3 minutos. A mí 3 minutos. Si tú ya vienes de allá o del otro lado, sabes que 3 minutos para mí non é nada. Verás ti, 3 minutos solo en decirche quen son. Que tampouco che importa, pero vamos. Porque hai aquí un mínimo de interacción, ¿no? En Laura, encantada. Non necesito saber máis. Non sei se me... O sea, isto deixame subir a cantidad de minutos que eu quera, pero teño que gravar os save, non? En plan, isto vai así. Vou necesitar axuda, Tengo que verme tutoriales de como subir vídeos a YouTube. En plan, tiña, ahora que entrei en YouTube e vin... tiña un perfil e tal, e tiña vídeos subidos, que de feito acabei de borrar, obviamente, porque eran vídeos de cando estaba estudiando e nos mandaban facer cousas, tal, e nos mandaron subilos. E dixen, pá, isto ahora aquí non pinta nada, vou non borrar, porque non é plan de... non era plan. Bueno, como dixen en IG, uso como métodos, a mí venme ben, vale? Eu é algo que necesito, fago e venme ben, entonces non lle vexo problema. Libretita, cando acabo unha, compro outra. Esta ainda está pola mitad ou así. E boli. E perdón, que me estou indo para castellano. Cando necesito, escribo o que sale. Non o fago tipo diario, díxeno na outra red social. Aquí pode ser Instagram, non? Non hai problema. Díxeno en Instagram, non o uso como diario. Eu teño outra forma de comunicarme, vale? Tampouco dibujo. Non sei, se estás pensando, está dibujo. Non dibujo. Eu son malísima dibujando, de feito. Teño outra forma de comunicar. Teño outra forma de escribir o que eu sinto, que ao final trátase deso, de simplemente escribir o que eu sinto, ou como me sinto eu, o que vexo e non me gusta, ou de transmitir eso que eu teño dentro, pero que non sei como exteriorizalo. Entón, exteriorizo escribindo a miña maneira, que xa, se tendes curiosidade e se eu o quero contar, pois, se ti tes curiosidade, supoño que por aquí poderes comentar e decirme, oye, contame un pouco máis como faz, que tal. Eu, se vexo que tal, pois, conto, se vexo que hai xente interesada, conto, se non, non o vou contar porque non. Ao mellor outro día conto, pero sin que me preguntes. Que non creo que nadie me vai a comentar nesto, o sea, non creo nin que nadie vai a ver, pero bueno. Se alguén o ve, se o ve unha persona e te sirve de algo, oye tú, se ti me estás vendo ahora mismo e me estás escuitando porque non tes outra cosa mellor que facer, porque estás aburrido ou aburrida en tu casa ou donde sea, e diste, voume ver o vídeo desta pava a ver que me conta hoxe. Vale, pois, vamos ter unha conversación ti e eu. Hoxe, vamos ter unha conversación ti e eu. Eu vou facer este vídeo para ter unha conversación contigo, sabes? En plan, non espero un feedback. Aí estamos, sabes? Eu fajo porque me ven ben a min. Ahora, que ti me das un feedback maravilloso, podemos ser amigos, podemos interactuar, que te interesa falar de non sei que tema, oye, dimo, eu faloche do tema que queiras. Ahora, se eu non son deste tema, antes dame tempo a que me informe, claro, porque non che vou falar de algo que non sei. O sea, mis conocimientos tamén son limitados hasta certo punto. O sea, hai cousas das que controlo moito e hai cousas que non controlo nada e non teño problema ningún en decircho, o sea, aquí cada un, sabes? Pues eso. Pero bueno, creo que pode salir ben. Entonces, como non teño nada que perder, pues vamos allá. Problema que eu lle vexo a isto, que isto pode verlo calquera. Entonces, non nos vamos a meter en nada personal porque non, tampouco che vou explicar por qué, porque non, simplemente porque non, porque lo digo yo, como decía tu nai, por que está? Porque lo digo yo, pois isto é o mismo, porque o digo eu, punto, é porque é o meu canal, entonces, fago o que quero, xa está, e eso, simplemente necesito falar, a mellor un día sale unha cosa, outro día outro, xa está, punto. Eu boto para fora, ti se cas escuitas, se non escuitas, se cas contestas, se non contestas, se cas velo, se non o ves. Da igual, eu quedo máis justo e xa está. Pero, tema, se o vas a ver,
quero saber que queres ver. O sea, teño curiosidade. Sabes? Igual que eu busco un tipo en concreto de... como te explico? Eu si entro en TikTok ou entro en YouTube ou tal, é buscando algo concreto. É porque isto me interesa, porque este tema me interesa, porque isto tal. Entonces, se ti vas vir aquí, é porque hai algo que che vai interesar. Entonces, eso que te interesa, quero saber que é. Porque sobre eso que te interesa, se eu vou facer un vídeo, dame igual facelo sobre X, Y ou Z. Pero se ti me dis, oye, a mí interesaríame sobre X, pois entramos en X. Me explico? O caso é falar. O caso é soltarme e o caso é explayarme, que iso dáseme de maravilla, como podes ver, xa levo 6 minutos e non dixen nada aínda. Enróllome con unha persiana, lo siento, os vídeos non van ser cortos, xa xo dixo agora. Os vídeos non van ser cortos, amigo. Vale, segundo tema, falo en gallego, como podes comprobar, son gallega, falo en gallego, bien. Que pasa? Eu non sei quen vai ver isto. Se aquí eu veo alguén, non sei de onde vai ser esa persona que o vexa. Entón, se ti, que estás vendo isto ahora mismo, non eres gallego, dimo. Porque entón eu cambio a castellano, non hai problema ningún. Eu non teño problema por cambiar a castellano. Se o ves de Italia, tampouco teño problema por facerche un vídeo en italiano, tamén sei italiano. Se o ves desde Inglaterra ou Estados Unidos, inglés tamén teño, pero non me molaría tanto falar en inglés, pero bueno, iso xa é cousa miña. Pero bueno, tamén se pode facer, en verdad podese facer, pero non me sinto tan cómoda. E se és gallego, de maravilla, porque todo xa, sabes, o sea, en gallego non teño que pensar tanto, nin matarme tanto para poder soltar. En plan, como que son máis rápida pensando e soltando. En castellano, como que agora que teño falta de costumbre de falar en castellano, porque aí atrás sí que houve uns anos que só falei en castellano, xa vos contarei se eso por qué, en plan, foi por culpa dunha personita. Pois entón como que me costaba máis pensar, o sea, eu pensaba en gallego e tiña que pasar a castellano, entón costaba un pouco, quedaba un pouco bloqueada. Italiano, ahora mismo teño un pouco olvidado, pero creo que se remonto fácil, o que se aprende nunca se olvida. E nada, basicamente eso. Entonces, necesito saber desde onde estás vendo isto, que queres ver, e se me estás entendendo. Básicamente. Claro, eu debería de haber feito este vídeo en castellano, ahora que eu penso, non? Fagoche un resumen. Si me estás viendo desde fuera de Galicia, dímelo, porque entonces no estás entendiendo nada de lo que he dicho durante estos 8 minutos. Y si estás interesado en verme, en escucharme y quizás en darme un feedback, pues hazme saber, oye, no soy gallego, no soy gallega, me interesaría entenderte, entonces porfi, haz vídeos en castellano. Si estás en otra parte del mundo, dímelo también, porque tengo curiosidad de saber hasta dónde llega este... ¿Cómo funciona el algoritmo? El famoso algoritmo. ¿Cómo funciona? ¿Cómo rula por aí? E nada, volvemos ao gallego, lo siento. E nada, básicamente eso. Hoxe subín 2 vídeos a TikTok, vale? Podedelos ir a ver. Falo en gallego, falo sobre Galicia. Por qué? O porque hoxe me dou por aí, básicamente. A verdade é que aí é onde máis estou on fire, por decir así, en plan, onde máis activa estou. En Instagram simplemente subo fotos. De feito, tiño cuenta privada. O sea, vas a entrar se eu quero que entres, se non, non vas a entrar. Pero TikTok podes entrar porque teña pública. YouTube vai ser público. Bueno, creo que YouTube sempre é público, non? A mellor agora estou metendo a jamba, pero creo que sempre é público, entonces aquí vai poder ver. Hasta ahora usaba outro método para comunicarme, pero creo que este está mellor, porque non dependo de nadie, nin teño límite. Ves, é que xa dan 10 minutos, meu. É que a mí non me dá o tempo das redes sociales. Eu non valgo para ser influencer, porque me enrollo como unha persiana, non, como un gestor. Un gestor non se enrolla, Laura. Un gestor non se enrolla. Enrolla esa persiana. Un gestor sube e baixa, non se enrolla. Ai, ves aquí. Isto tamén vos vale como risoterapia, Que conste. Porque eu son a primeira en riso de mí misma. O sea, non pasa nada. Eu creo que vamos a pasar ben. Claro.
Creo que va... Uy, perdón. Creo que vamos a pasar chachi. Non sei, pero ahora mismo estou no vendo como algo chachi. A mellor dentro de 2 días dixo, que miércoles fixen. E fago todo. Non sei. A mí depende de por onde me dé o día. Pero bueno, estaría guai. Estaría guai. Bueno, non sei. Creo que non hemos teño nada máis que contar. Non sei, teño curiosidade. A ver se alguén escribe. Vou dar un par de días ou así, a ver si alguén se anima e escribe algo nos comentarios. Me di, oye, lo he visto. Oh, tía, que fas? Sodes libres, en plan, aquí. Mentras non faltedes o respeto, eso sí que, por favor, suplico que non faltedes o respeto. En plan, nin pa ben nin pa mal. O sea, críticas constructivas, as que queirades. As que queirades. Son a persona máis comprensiva e máis con ganas de aprender do mundo. Ahora, críticas constructivas. Insultos, non. Eso non o queremos. Que me des a túa opinión sin pedila tampouco. Vale? Se é unha opinión constructiva, dá. Se é unha opinión de non a des. Non a des porque non. Porque non me vai interesar. E se vas vir aquí para queixarte, colle a porta. Coge la puerta. No te pares. Non pares aquí para queixarte. No, aquí non vimos a queixarnos. No, vimos a divertirnos. A pasar un anaco. Un ratito guai. Xa está. Somos xente riquiña. Somos xente... Xentiña. Plan... Guai. De bo rollo. Xa está. Se non te interesa, bo. Siguiente. Pasa para arriba, pasa para baixo. Non sei, aquí non podes pasar para ningún lado. Pasa para outro. Plan... Salte. Xa está. Pero non amargas a nadie, non vale a pena. Xa está, 12 minutos. Non sei que máis contarche. Non che vou contar nada máis. Non che vou contar nada máis. Vou deixar isto así, vou subir isto, así tal cual. Eu paso de editar nada, paso de facer cortes, xa o ves. O sea, se me equivoqueime, se non me equivoco, non me equivoquei. Se me tonta, intentarei non metelos, porque a veces vánseme moito, sobre todo cando me enfado. Bueno, aquí non vimos a enfadarnos, vimos a pasalo ben. Teño que pasar algo este pelo, mira para aí como está. Non vos poñades mechas. Non vos poñades mechas porque despois todos sabemos que cando unha se pon mechas quere poñerse máis mechas. Ves? Desto podemos falar tamén. Si tú eres unha chica e te has puesto mechas e quieres hablar de las mechas, yo te hablo de las mechas. Eu quero teñerme toda, en verdad, pero creo que vou estrajar o pelo. Entón non o vou facer. Non sei, algo lle teño que facer a este pelo. Si tes ideas de que facer ya este pelo, tú dímelo, porque este non é o meu pelo original, tamén xa cho dixo, aquí non vamos a mentir. O meu pelo original é este de aquí. Plan, eu son castaña. Castaña. Como as castañas, pois castaña como as castañas, vale? En verán salen pelos rubios e pelos pelirrojos porque miña nai é pelirroja. Bueno, era pelirroja de pequena. Tiña o pelo naranja, tipo zanahoria. Pero ahora xa non, porque se tiñe. A mí encantaría ser pelirroja, tío. Me encantan os pelirrojos. Me encanta. Teño un color de pelo tan bonito. O lo que conservei foron as pequitas. Non sei se as vedes desde aí. Tengo pequitas. Tengo pequitas. E me encantan. Me encantan mis pequitas. Eu non teño que pintar máis. Por que te pintas algo que non tes? Vamos a ver. Por que queres ter algo que... Bueno, dirás ti. É ti porque te teñes o pelo. Outro color. Pois tamén tes razón. Sempre queremos ter o que non temos, verdad? Nunca estamos conformes, tío. Non, en verdad, puxen mechas porque me daba máis brillo na cara. Sabes, como máis... Dache máis brillo, un color claro dache máis brillo que un color oscuro. Da igual, non? É que ves, ao final... Oh, Dios mío. Estou me enrollando. Eu viña aquí a presentarme, a dicirche que son Laura, que encantada, que podemos falar e tal, e agora estou falando do meu pelo, de por que me puxen... En plan, é que non... Verás ti que sale de aquí. Isto vai ser épico. Épico. Isto promete, Isto promete. Isto vai ser tipo documental de televisión. Mira, levo 15 minutos. Chao. O sea, chao. Hasta la próxima, amigos y amigas. Nos vemos. See you soon. Un biquiño. Que teñades boa semana, porque hoxe é lunes, non? Sí, hoxe é lunes. Así que teñades boa semana. Ao largo desta semana irei bicheando a ver si deixades algún like, deixades algún comentario ou algo e contestarei, obviamente. Se alguén me escribe, eu contesto.
E nada, 15 minutos. Fuera, chao.